Vale, en principio agora xa me escoitado. Buah, esta mierda que saibades que esta canción ten copyright xa onte tive un aviso de copyright en YouTube por culpa disto. Non é mal que agora tengo de quitar a canción, pero eh, as oficinas de eso, o sea, eso de redactes ou escribir ti ou algún filtro de YouTube, Adrián. Dios, o que pasa é que aparece a letra en negro e moi pequena. Que cojones? Que preguiza, que preguiza. Bueno, só teño que cambiar, pero agora non vou cambiar. Que ainda o poñan... Nah, da igual, o poñan. O sea, isto non te meto nada aquí. Bueno, pois entiendo moito. Neste directo o chat se vai ver un pouco pocho en pantalla. Pero bueno, que cojones, só te sinto, te sei. Entón, o sea, tampouco... ¿Por qué se ve en negro? Si antes se veía letra en blanco. Me cago en la hostia. Bueno, va, dame un segundo, dejo cambio. Se non vai estar así todo directo e isto vai ser un pouco mojón todo. Mentre estemos, pois... bueno, igual é porque estaba un pouco longe do micro, tamén pode ser. Non sei que tal agora. Pero... A ver, en principio estou deixando para que a miña voz teña chegue a franxa amarela, pero a outra non pasa a verde. Como se editaba isto? Dios. Que aparte tiven que sair de todo... O sea, entrei no Streamlabs tiven que pechar sesión con Twitch e iniciar con YouTube porque senón non me pillaba o rollo. A ver, configuración do chat. Pica font. Vale, agora, se gardo isto, escribide algo por aí, porfa. Debería de ver o texto en branco. Pasa que non sei se está un pouco pequeno. Ahora non está saindo porque non lle sai dos huevos. Genial. Que... Ah, non, que ten bastante retraso, hostia. En que ao principio te pon un rollo de latencia normal, alta, baixa, non sei se iso. Porque YouTube ten unha serie de configuracións que non ten Twitch. Conste que eu no rollo da emisión lle quitei para que non teña retraso na emisión. Pero aínda así xa veremos. O xo que si igual vedes, non sei se realmente se vai notar con respecto a Twitch ou non, é que o directo en YouTube deixa un pouco máis de bitrate, entón debería de verse un chisquiño máis definido. Non sei se como para notarse ou non, porque Twitch só te deixa emitir a 6000 para 1080 e YouTube te deixa emitir para 60 frames, non sei se ata 12.000 ou unha cousa así, ou 10.000, non sei exactamente, non me lembro de memoria. Pero de que teña así un pouco de retraso o chat... A ver, non me preocupa porque eu en directo lo vexo, o sea, eu teño o chat aquí funcionando en tempo real, pero bueno, o sea, mentre teña así só un segundiño de retraso non é un drama. Non debería ter ese retraso, pero non sei por que o ten, a verdade. Non sei. Bueno, a ver, corrixido isto, podemos empezar a xogar. Que tal vos vai a vida? Non sei, contádeme cousas. Que tal, Adrián, no teu mundo laboral? Bueno, vamos a recuperar... Non sei se isto ten recap despois de acabar o primeiro capítulo, pero que saibades que... Non somos esta señora, Camina. Básicamente somos a segunda mando dunha nave, pero alguén nos busca e puxa unha recompensa. O capitán o sabe, o resto da tripulación está un pouco ata os cojones das pájaras mentais do capitán de vamos por aí, sí, esta vez este contrato nos vai quitar da pobreza, non sei que, nunca pasa. Ademais o tipo sempre se intenta quedar máis pasta, é un cabrón, e bueno, resulta que nos intenta traizoar no último segundo, nos intenta matar, logo di que fomos nos apunta con unha pistola, sorpresa, acaba encerrado e nos tomamos o mando.
E isto é, pois, xusto despois de todo iso. How long until the pirates are back in range? Hour, maybe 2, depending on burn. Same as last time. The time before that? And the 10 time before that. Laboralmente bastante tocarallo, pero contanos, Adrián, sínteste explotado. How are you doing? Estás entrando xa na verdadeira fase do mundo laboral. Se está debilita... Home, a ver, sabes, para nova esta señora non vai. Aparte de que un amor de que flipas. Her body can't heal under this burn. Even Khan needs to rest sometime. He'll figure something out. É algo que non boto de menos a informática. Me sigue pasando cada vez que traballo con software de deseño e ás veces hai cousas que non les hai dos huevos funcionar, porque no, pero na miña libreta todo está baixo de control. O sea, por iso me encanta moito o de bocetar cousas e pensar e dicir, va, como vou facer isto, non sei que, e por iso fago un papel. Parece como máis rápido e non hai un software que poda fallar. Todo está baixo control e todo sai guai. No sé, me gusta a miña libretiña de deseños. Unless we come up with a plan to shake them soon, infection's gonna be the least of my problems. Casi no tenemos combustible. Ah, que nada por riba veña a por nós. Que haría Cox? A ver, aparte de cambiar su nome por motivos obvios, What do you think we should do? What do I think we should do? Besides find ourselves a captain who knows how to make decisions? I was asking your opinion. My opinion is that there is no good option. Whatever you choose will be wrong. And it's your fucking job to choose, Captain. De verdad, esta señora nunca va a tirar una cadeira de una patada. Quiero decir, ¿por qué siempre tan borde, tan grosera? What are we looking at? Fuck if I know. It's a ship's graveyard. Debris field. Caught in orbit around that body. There's nothing registered there. How do you know? Back when I was MCRN, there were reports of a proxy battle right around here with UNN forces. Never confirmed, but seemed legit. Or much more likely, it's some solar backscatter, radiation cluttering, or any other fucking thing. O sea, eu entendo, sobreentendo, ou asumo moi forte que con esta señora vai haber algún tipo de chisme amoroso. Porque leva como así moi de tonteo dende o capítulo 1. É que realmente, non sei, unha cousa que botaba de menos de antes de empezar a estudar deseño, o rollo de facer debuxiños e mierdas. Sí que é certo que non sempre o faz, porque hai veces que igual hai cousas que ves como moi directamente e dis, va, isto se fai así, xa está, non te rompes tanto a cabeza. Pero si recoñezo que a min o proceso de que me digan, vale, tens que facer algo, isto, bueno, ten unha serie de premisas, imagínate que un encargo, non? Te poñen un briefing destos que chaman, non sei cal é a palabra en castelán porque todo Dios me din en inglés e así, non, eu non me entero. Pero bueno, vamos a chamarlo encargo. Entón, a ti te fan un encargo de, pois, quero que esta mierda represente unha serie de valores ou non sei que tal, e ti, pois, te fas aí non sei, unha especie de árbore de conceptos que queres transmitir. Como fas iso? Pois con X texturas, con X cores, facendo este tipo de composición, utilizando este tipo de ángulo, non sei que. Pero previamente a iso tamén hai un proceso de moitas veces de investigar, sabes? O sea, quero dicir, quen é este grupo, esta persoa que lle vou facer un deseño, que onda fan habitualmente, como cadrar isto co seu resto de deseños sin que despunte moito, non sei. Hai un proceso de investigación que a mí me parece como moi interesante, que realmente non é tanto deseñar, senón darlle o coco e logo de aí sacas unha serie de conclusións e te podes a deseñar. Que un dos motivos polos que moita xente que fai deseños rápidos os fai un pouco como a mierda, porque non fai iso.
Das poucas palabras en inglés que teño. Unha sesión previa de información, sesión informativa. É que a mí cando me dan briefing, o sea, cando me din, toma, un briefing, realmente sí podría usar a palabra encargo. O problema é que igual a usan mal. Eso tamén pode ser. Pero normalmente cando nos dan o briefing, a nos o que nos dan... Espera, que igual teño un por aquí para ensinar. ¿Dónde? What? Porque me falta unha libreta. Dame un segundo. Digo, aquí debería... Hostia, porque non me devolveron unha libreta. Joder, non me... Buah, teño que ir a clase por unha libreta. Que pregunta. Pero... Ainda así me falta outra. Ainda así me falta outra que non sei a quen lla di. É un desos papelorios. Cago en la hostia. Pois... Perdí unha libreta. Non sei que fixen con ela. Esa libreta non a quería perder, porque é o que uso sempre. É que eu, dende que teño libretas, teño como... Vou facer un repaso. Esta é a miña libreta de debuxos persoais, así como un pouco, non sei, aleatorios, non? Tipo, pues... Fago mierdas así, un pouco deste pavo. Libretas cadradiñas, probo cousas, debuxos pequenos, non sei, así un pouco para practicar. Logo teño a miña libreta de debuxo xa un pouco... Me vou a currar as cousas cando xa me apetece debuxar un ratillo. Que son, pois, mierdas. Tipo, pois, esto. Este, por exemplo, si me levo un rato a facelo, está guai. Pero... Teño a libreta de clase que non sei onde cojo esa... Bueno, vos vou ensinar unha cousa que me fixo moita graza. Isto é un libro de texto, non? O sea, mítico libro de texto que te dan en clase de certas ideas. Vos podedes creer que nun libro de texto o sea, non vou dicir cheo, pero recurrentemente hai exemplos deste para ver se os atopo, porque de verdade que non teñen perda algúns deles. O sea, exemplos tales de cartaces de deseño como esto. Esto é dun rollo de Axe. É unha señora en bikini embadurnada en barro por algún motivo, pero que ten debuxado un dedo na barriga Wash Me. Eso foi unha campaña de marketing de Axe. Manda cojones. Eu de verdade que vi unhas cantas este ano, pero as de Axe moitas veces se levan a palma. De verdade que todo moi horrible. Pero bueno, non atopo a libreta, non me la podo ensinar. Non sei onde metería. Joder, pues teño que atopar, esa non a podo perder. Pero bueno, quiso. Esa non sei ni que estaba falando, porque se me foi a olla buscando a libreta. Que sea unha retrodispersión... Non sei que é unha retrodispersión, a mí me falas en castelán. Bueno, en galego neste caso. Non sei como era o meme este que sempre di risou de... Dios, non me sai, joder. Esta señora que aparece en un programa de... Penso que é un programa de cotilleo, un meme, que sai dicindo tú no te llamas Moon, tú te llamas Luna, a mí me hablas español ou algo así, ¿Cómo deberán de fue? How large was this battle? Large enough for a pissant ensign like me to hear about it. I'd guess nearly a dozen ships. New plan. We run for cover in there. A ver, o peor de todo é que por un lado tes o pensamento de por que non se fai con homes tamén. Entendo o pensamento, pero que tampouco é ese o obxectivo, non? Quero dicir, o rollo non é desembocar nun futuro onde todo o mundo se sexualice de xeito gratuito. O obxectivo é que se deixe de sexualizar de xeito gratuito. There won't be a drive plume. We burn hard for here first, then cut engine and turn into orbit.
Let it carry us around until we land in the debris. Slingshot, fuck yes! Could work, if there is actually something there. Stations! No sé qué pensar de Osimergos, me parece un poco cabeza On my todas. word, loose a PDC volley, then turn and burn. Fede, yo ti que xogaches este xogo. Realmente, para xogar a este xogo debería saber algo de The Expanse antes de ponerme a xogar. Porque recoñezo que empecé a serie, vi 3 ou 4 capítulos, pero nunca a seguín, entón I don't know do contexto do universo. No. Que ata onde eu investiguei isto é precuela, o sea, precuela, pasa antes da serie. Entón non sei se asume que va a ter contexto das faccións e estas cousas. Sí que vin que había como o exército da República de Marte, que logo había un par de faccións máis que non me lembro, pero que había como nos que somos, que chama Scavengers, como se di, me está saindo chatarreiros e non é chatarreiros. Bueno, xa me entendedes, home, que non me sabe a palabra. Bueno, iso. Logo tamén había por aí piratas, e había unha señora que estaba dirixindo agora mesmo os piratas e tal, que era así como moi sanguinaria. Que a verdade, o xogo pillei fai igual agora xa fai uns meses, tranquilamente, igual medio ano. Non sei cando pillei exactamente, porque ao principio quería xogar na Steam Deck, pero non me iba moi alá. Entón dixen, va, no portátil sí que me vai, e logo xa me desfixen da Steam Deck. Pero nunca cheguei a xogar e dixen, pois mira, podo xogar en directo. Jesús, este señor parece a miña boa cando tiña Alzheimer. Pero... Tell that waste of oxygen I wouldn't be needing surgery if he didn't freak out the first time. I'm still here. Virgil's our doctor. He's what we have. The prosthetic is ready. Is the, patient? Fine. But you're staying to make sure Dr. Dipshit doesn't cut off the wrong arm. Esto sí que decía no primeiro capítulo, que o tipo tiña como unha cantidade inxente de próteses por se pasaban estas cousas. Estos días collín un pouco de Expanse por xogar así unha serie que, pois, non sei cando me levará. Porque estos días a miña idea é un pouco facer como directos de 10, 12, 12 e media, máis ou menos, aí 2 horas e pouco. E iros facendo polas mañás, porque cando vou poder facelos. E facelos entre, pois iso, luns e venres, pois non sei. Alguna semana poderei facer todos os días, outras semanas, pois igual son 2, 3 directos, non sei, según me quedar un pouco. Meantime, I'll go for the reaction mass. Pero sí que a miña idea era facer un pouco así, retomar un pouco o ritmo facendo algo máis liseiriño como de Expanse, que sabedes que hoxe pois había como problemas co chat ou cousas varias,
pero en algún momento me gustaría xogar algo un pouco máis longo e así xa me dé para xogar tranquiliño durante o verán. E teño como entre cousas pendentes e por outro lado un par de xogos que igual me apetecería rexogar con máis calma do que xoguei as últimas veces. Porque, por exemplo, a triloxía de Mass Effect me apetecía rexogar. Pero como por outro lado está subida na cara de Adrián, tampouco sei canto os apetece volver a ver iso. Porque como, a ver, sabes, está un pouco too much. Se ao final, pois mira, podo rexogar eu cando me dé a gana pola miña conta, non? Pero... como era? Ah, vale, aquí. Non me acordaba da tecla. Molame moito o rollo de desplazarte polo espazo. Que ademais podes dar voltas así. O sea, realmente isto me pareceu bastante chulo. De fuck. Bueno, penso que acabo de buguear un pouco o rollo de apoyarse. Vale, aí. Non sei, outro dos plans que tiña de cousas que me apetecía rexogar, porque a última vez, non sei, eu sinceramente penso que un pouco cruzado foi o Red Dead Redemption 2. Que é curioso que ao final me acabou gustando, pero cando empecé en directo, empecé moi cruzado. Por motivos varios, pero en xeral chegou un momento que sentía que moi a miúdo, non sei, había como... as cousas se liaban moi rápido. E iso me rayaba moito. Non sei, non era tan cousa do xogo, senón que eu estaba xogando dun modo concreto que igual non era o máis ameno. Ou o máis adecuado, vamos a dicirlo así. Pero sí que é certo que co tempo, nestos 2 anos, ao final xoguei a 1. Lle digo un pouco de contexto ao 2, de cousas que agora teñen máis sentido. De feito, vos diría que o primeiro xoguei 3 veces xa. É un xogo que a día de hoxe diría que é dos meus favoritos. O 2 non o teño tan claro, porque realmente o que me gusta do 1 é que é un pouco máis lixeiro e que ao final é máis un pouco spaghetti western estándar. Non sei, eu penso que o 1 se toma un pouco menos en serio, tanto para ben como para mal. E o 2 me apetecía rexogalo con un pouco máis de calma, xa tendo un pouco o contexto do 1 pensando, vale, este personaxe é menganito, este non sei que, porque aparte me dou conta de que hai personaxes que aparecen no 2 que eu pasei olímpicamente deles simplemente porque non fun a ese punto do mapa no primeiro. Que cojones estou facendo exactamente? Porque estou dando voltas e non me estou enterando de nada. Vale, aí entendo que se pode ir. Aí non teño moi claro. Isto é un burato polo que me meter. Entón, non sei, outra das ideas que tiña. En algún momento tamén debería de pasarme Tears of the Kingdom, porque aínda non mo pasei, de feito agora mesmo non teño nin posto. O sea, eu aquí teño un dock, pero non o teño pasado ao ordenador. Pero sí que en algún momento me gustaría xogalo. Rain, how's that leg doing? Porque, non sei, levo como 3 anos con el pendente, non sei canto sei, pero aínda o intenté retomar fai relativamente pouco e non sei, quedou aí, porque tiña outras cousas de clase e non apetecía. A ver... We'll figure something out. E logo, pois, non sei, esa interminable lista de indies que teño por aí, que tamén xogo de vez en cando, pero... A ver, isto é unha cousa, me podo meter aquí. Pero bueno, quero dicir iso cando acabe este, que este o quero acabar e quero ver un pouco de que vai a historia. Found some reaction mass. Toss it to me. I will store it. Nice toss, Cap. Curioso que non saíse despedido para atrás. Boss man, you probably noticed me Baratna's been a little edgy lately. Ray,
Your brother has been an angry Pashang Wallow since my first day on board. This is different. He's got the shakes. It's the pixie dust. But he's been clean for almost a year. He takes some meds that help keep him straight, but... But we haven't done a supply run in weeks. Yeah, ran out of toxiperidone 3 days ago. Don't worry, boss man. He'll be fine. He's tough. But thought you should know. Porque sí que, ¿cómo se dice? Yo estaba pensando Maya's algo de always algo se complaining fue ahora. about the tools in the engineering bay. Maybe an MCRM model would cheer her up. Yeah, Cap. Cheer up the Martian girl with your tool. Pashang Fong. Sí, quizá pasó en un anterior capítulo que me mandaban, Don't want to interrupt, o but sea, how is había como everything down there? un pseudo encargo do doctor que era, se puede atopar un cristal que le servía para una ferramenta de cirugía que tiñan o algo así. Pero sí que en el anterior capítulo había Oye, como una Maya. escena así, Shit. que era como explorar una zona, bueno, creo que estaba así varado y destrozado y tal. No me quedó muy claro dónde acababa e empezaba o rollo. O sea, no sentido de que eu me metín sin querer na parte que remataba a zona de exploración libre. E claro, me quedaron cousas sen facer. Supoño, non o sei, non me quedou moi claro, verdade? Entón, pois... Busca masa reactiva na nave. Pero... ¿por qué me manda aquí outra vez? O sea, eu realmente iba a meterme por ese burato por aí por arriba e pasar de todo. Porque entendo que isto non se abre, non? Pois... aí, non. Non sei, a verdade é que eu iba a facer isto. Que por aquí ten pinta de que te podes meter o que non sei de onde leva. Máquina de café. Mejor. Okay. Vale. O sea que hay algo por ahí para arriba. La verdad es que me gusta cómo se explora en este show. El rollo de Typical Iñas. que realmente hay como Travel all moito the way recorrido out para here, arriba para yet baixo, can't te break tens que free from that ir petrified desplazando, pixie utilizando a cero gravidade e tal. Some people don't have anything real to care about. Siento que son setas. I can't believe it. I actually found Virgil some mushrooms. Oh, maybe he'll make white kibble when we get back. Cap, what do you think of Virgil? You trust him? Not sure. I don't know what Cox was talking about in the mess hall, and Virgil doesn't seem willing to talk about it. Not willing to talk, or not willing to talk to Beltas? No lo sé. The Martian ship had focus drugs on board. Must have wanted to question someone. I hate those things. Rayon and I got busted by the MCRN once. Didn't think I'd leave La verdad es que me llama la interrogation atención room alive.
watching Que o the xogo ten un Martians ritmo go máis weird. lento do que eu esperaba. Last time we ever stole E anything non o was digo como algo Vesta. malo, o sea, está bastante entretido e explorando por aí con calma. Ah, isto é outra das entradas que se vían de fora. Vale. Pois isto, por exemplo, é unha cousa que me gustaría que fose interactuable, rollo que estivese aí cunha cor e ti lle puideses dar para dicir, vale, aquí xa estive. Porque é o que me pasou no mapa anterior, que non me estaba quedando moi claro se xa estivera no sitio. Were they planning for an interrogation? Then why'd they start shooting? Vale, se podía subir un pouco máis para arriba, penso, non? Hopefully won't need these anytime soon. After this week, maybe keep them close by. Me va. Aquí sei que pasaron cousas. Almirante Housley, agora que recibichedes o novo informe, quero reiteraros que as condicións da victoria siguen sendo as mesmas que antes. A nave Cinturia Leguín, non sei como se pronuncia isto, debe ser interceptada e a tecnoloxía roubada, que é un mosquito de Dios, interceptada e a tecnoloxía roubada debe ser devolta a posesión do RCM, que isto entendo que o exército da República de non sei que Marte, que aparecía ao comezo, que non me lembro das siglas, pero vamos, era a xente de Marte, que un dos personaxes dicían que eran uns fascistas, non sei canto de certo iso ou non. Eu de momento me fío. Capitán Graf, por suposto, aínda así a flota inteira, cando empezamos, só era un cruceiro. Foi antes de que a UNN metera as narices. Non esperamos enfrentamento con... Porque hai un guión aí. Con el Asem. Pero temos que estar preparados. E que orde sigo se el Has... Non sei como se pronuncia isto. Vamos a chamarle el Paco. Que orden sigo se el Paco se enfrenta a José... Corta nuestra situación. Bueno, sí, ok. Órdenes varias. Molaríame que estivese traducido. Entendo que iso leva máis chollo, evidentemente, pero molaría que estivese, bueno, localizado en castelán nos... O sea, nesta propia interfaz, non sen ter que darlle a ler. Porque a verdade é que está como máis chulo lerlo nesta interfaz. Lelo así en texto plano realmente perde un pouco de que realmente está seguindo unha conversa. O sea, isto ten un diseño gráfico chulo. A CE de congresista. Entón, como se chaman estes señores? Onda? Dios, que agora xa me son os marcianos. A partir de agora vamos a chamar así. A E de que, entón? Ah, a E de exército. Sí, vale, nada. So the MCRM was chasing the Beltas because they stole something. Only need one ship to chase someone. Why'd they bring our whole fleet? The Martians didn't want the UNN to intercept the stolen tech first. They sent a fleet to keep them away. And the UNN reacted the way they always E a UNN, with guns. quenes son exactamente? Porque iso sí que non me quedou claro. Vexo que falan todo o rato deles, pero... O sea, de feito hai un par de personas que di que estiveron na UNN, pero a partir de aí hai o no. Bueno, o capitán, de feito, era da UNN. E nos pensou que somos fugitivos da UNN? Nacións Unidas. Armada das Nacións Unidas. Once the Innos caught up to the Beltas, it was O sea, me chama un pouco a atención que foi como referencia aos exércitos e non a facción, non?
referencia ao exército de Marte e a Armada das Nacións Unidas. E que esta señora non me quedou moi claro quen era, porque ao principio dicía que había unha recompensa por ela, e lle decía como capitán, bueno, ata fai pouco vostede era da UNN, e o capitán lle respondía algo tipo de, bueno, se eu son da UNN, ti es unha fuxitiva en busca de captura. Once the Innos caught up to the Beltas, it was over in minutes. Vale, topo de medicina busca masa reactiva. A masa reactiva aquí non parece que este. O sea, porque isto é Shaolin. E aquí hai algo máis para arriba. Ou algunha porta que se abre. Esperaría que non. Básicamente, estes poderes recompensas un dos tipos que controla o botar no cinturón que se pregunte son independentistas ou terroristas. Correcto. Acostuma a pasar. Pois nada, vou para baixo outra vez. Aquí non parece que haxa nada máis. Porque a masa reactiva según isto... Dios, estou ao revés. A masa reactiva según isto está aquí. Pero aquí estaban os fármacos, estaba a entrada esta. Ah, vale, que me manda sair de aquí. Ok. Bueno, atopa medicina para Arlen. Bueno, eso non teño moi claro onde vai estar, pero... Vale. Aparte disto que me está marcando, a onde máis se pode ir. Porque agora mesmo o problema que teño é que non sei de onde veño. Quero dicir, eu me metín por aquí e se pode ir aí. Non sei se neste contenedor había algo máis. Te poderás meter por outro sitio. Porque na porta puña algo. I'll never look at a containment vault the same again after that terrible situation with Rayon. Xuraría que non. Non parece que se poida entrar. No. Vale, esta nave ten algún outro sitio por que se poda meter, vale? Non ten pinta, só ten pinta de que xa non debería de meterme por aí. E esta entrada que xa collín. Que, se os son sincero, non me lembro moito de onde veño. Viñen de aquí. É que aí, por exemplo, hai un rollo verde que non sei que é. Por iso digo que todas estas balizas me gustaría poder marcalas para ter como... O sea, eu me poño na pel dunha persoa que se vai por aí a fuchicar e a recabar obxectos e cousas varias e eu penso, digo, joder, deixaría balizas para saber onde estiven ou non. Que? Quen coño se deixou botas magnéticas aquí? These boots might fit Khan. Once I get the feet out of them. Feet are a good sign. Means they work. E aquí hai outro oco. Ah, mira, aquí está masa reactiva. Vale, entón xa sei onde está. Pero como non sei se no momento que consiga masa reactiva se vai liar parda e vai pasar algo,
Primeiro, quero mirar un pouco que hai ao redor. Capitán Carces, o Consejo de Seguridade foi informado da súa situación. Dos efectivos de el Hashem reuniránse no lugar de intercepción. Ti comandarás a flota. Unha flota, eu pensaba que só íamos a derribar un par de enclenques que se saíran do curso. Nos estamos protexendo, estámonos protexendo, perdón, ante a posibilidade de que Anansek intervenga. Non sei que Anansek, por iso digo que das faccións, perdón, e dos grupiños me falta un pouco de contexto. Ao parecer, estos cinturinos, vale, son cinturinos, me vale. Cinturinos? Pero non eran cinturonianos ou algo así, non sei, cinturinos me soa un pouco extraño. E apoderáronse da tecnoloxía marcial. Xa entendo. Aínda ya tes xurada aos cinturinos ou é que só queres infligir dano a Marte? Capitán, teño que buscar a outro para este traballo? Hostias, no. Só quero saber en que dirección disparar. Revisarei a nave cinturina, perdón, e yo entregarei ao RCM. Vale. Whatever the Belters stole, the UNN and MCRN both went after it. But how did this turn into a shootout? The MCRN overreacted to the theft, and the UNN overreacted to the Martian fleet. They got into a pissing contest, and neither backed down. And the belt got caught in the middle again. A ver, que é esta fotografía? Very proud of his connections to the UNN brass. Por aquí non sei se hai algo máis. Bueno, por aquí o que hai un oco de cojones. Vamos a ver se pode subir. É que a verdade é que esta escena me lembra moitísimo a ese momento de Mass Effect 2 cando comezas e hai un anaco onde te destruen a nave, vas caminando polo espacio e de repente se vai o son, que é unha escena que me encantou no seu día, me sigue gustando moito, e me lembra moitísimo iso, non sei, se me ven todo o rato a cabeza. Maya seemed willing to help with Khan's surgery. Hope she doesn't regret that now. Maya? Status report? Fire the torpedoes! Give those sons of bitches a welcome, or I'll throw you in the brig! Sit down or I'll cut off the other arm! Sorry, Cap, what was that? Pero, que coño? Wait, are the pirates attacking? No! Khan is just a little woozy from the anesthesia. Don't worry Ah, vale, about her joder, pain. se me estaba asustando. I'm gonna knock her out if she gets up again. Vale, ahora que por aquí. ¿Esto qué? Real Earth whiskey. Even Cox has to settle for the Belter stuff. Cox, I need you to tell me everything you know about this Toussaint and the Europa's Ving. They're pirates, what's to tell? Helpful as always. I'll Bueno, leave menos you mal to que enjoy isto non your aparece Wait, no directo, pero me parece, o sea, me acabo de saltar unha mensaxe de Steam de poñendo Benito Cameras. She'll live. No thanks Yeah, to you. Or that hothead Virgil. He's the one who lunged in and made the gun go off. Which was in response to you provoking him. You seemed to say that he was hiding something from us. Maybe. Let me out of here and we can talk about it. No. Sí, máis ou menos. E que aparte estaba totalmente concentrado no show e acabo de ver a mensaxe abaixo. Bo, outro día Fon me falou dun tipo que
que toca rock, que ten un nome así desepao, pero que ose un nome oficial. Non sei como cojones se chamaba. Pues, teño que preguntar outra vez, pero era así un pouco como se chama Rosa Melano, pois unha cousa desepao. E o tipo se puxo ese nome de nome artístico. Non sei, curioso, non? Que te coñezan por un nome dese. Ugh. And Inyas say that Belter food is disgusting. Mima. A ver, en rigor eso parece un pouco algo rollo duro ou kebab, non? Pero sabíades que na miña casa temos martes de durum? O sea, evidentemente durum falafel, non? Pero I hope Khan's surgery goes well. For her sake and Virgil's. Is everything, Okay, she just said we've been boarded. And now she's wandering around looking for intruders. So, everything's fine. Maya, this is Khan we're talking about. No one knows what she's capable of. You need to hide. First of all, fuck you. Second of all, she's gonna hurt herself if she... Wait. Hey there! Do you want to lie down for a minute? Do you wanna fucking die? Oh no. Pois o sea, a menciña para Arlen, a verdade é que non sei onde está. Dios, que acaba de pasar aí? Se me acaba de meter a cámara nunha textura. Pero... A ver... En que sitio non me metín aínda? Vale, este... O sea, básicamente percorrín todo isto. E empecé aí. Entón, aquí está o da masa. Ao final de todo, vale, ok. Aí xa me metín e non atopei nada máis. E non estou vendo aquí, Steven. Xa me lembro. Non o teño moi claro. Damn. The blast doors to the lagoon are locked down. Not sure if there's a way to open them. Way ahead of you, boss man. I found some unexploded charges in this heap. Check out the other ship and I'll get them ready. Good work. Vale. Pois non sei. A verdade é que non teño moi claro. Te dixo Fede yo que andaba por aí debaixo de algo. Pero aquí debaixo un pouco relativo. Entón, I don't know. La verdad é que me gustaría ter un escáner de curta distancia ou algo así. Porque agora mesmo non teño moi claro onde ir. O sea, aquí abaixo hai algo máis. Pero de aquí veño. Ou me acabo de xirar eu só... Si, vale, de aquí veño. Aí xa Steven. Aí xa Steven. Pois... Non sei. A verdade é que non teño moi claro onde está. Porque ademais como me vou xirando todo o rato, moitas veces perdo un pouco a noción de onde Steven e onde non. Todo será costume, ¿no? Pero... La verdade é que outro día estaba pensando por unha cousa que lin dun... Non sei se era... Se vin en YouTube, se vin en Instagram, onde carallo... Bueno, non sei, era un vídeo dunha muller explicando un pouco
que ás veces tamén nos gustaba o rollo, o sea, a temática medieval, porque era como un pouco un xeito de moitas veces simplificar certas problemáticas, non? O sea, no sentido de que ao final no contexto medieval todos son estructuras políticas como moi sinxelas, moi que todo se resolve en base a, pois, eres un heroe, unha serie de... Cojones é isto? Se isto é normal. Se resolve en base a eres un heroe, traballas para un rei, traballas para un grupiño de xente, tal, todos son como estructuras moi simples, moi antigas, onde non hai realmente, o sea, pode haber máis grises en canto aos personaxes, o seu carácter e tal, pero a política que presentan en sí acostuma a ser relativamente simple. Non ves sitios nos que haxa un parlamento especialmente complicado, non ves que haxa partidos políticos, non ves que haxa faccións tan complexas, nin nada polo estilo. Pero sí que é certo que iso en xeral tendría que vexo un pouco máis nos xogos de ciencia ficción, nunca o pensara, pero igual é precisamente por iso que ás veces, aínda que xogue máis cousa tipo medieval, recoñezo que me gusta cada vez máis a ciencia ficción que o rollo medieval. Porque, non sei, deixa un pouco aberta a porta que haxa como faccións con un pouco máis de trama nese sentido, non? De dicir, non, teñen como a súa estrutura política, o seu goberno, o seu rollo, non necesariamente un cacique facendo cousas. Got a barrel here. I'll take her. Good work, Sasata. Bossman, I got everything hooked up to blow the E un door. pouco o mesmo que lle Head back pasa aos to the westerns, Latwin and non? check it Quero out. dicir, hoy, por exemplo, poño Hopefully o we'll find exemplo enough máis reaction mítico, mass non? to get out of here. O Red Dead Redemption a mí me gustan, We going treasure hunting? Yeah. You think pero those recoñezo coordinates que go todo anywhere depende interesting? dos personaxes en canto a profundidade. We've been on the run for a week because somebody thinks so. Think so with a lot of torpedoes and guns even. Quero dicir, así que é certo que Red Dead está guai, ten como, sobre todo o segundo, ten moitísima máis profundidade nos personaxes que no primeiro, aínda así teñen tramas interesantes, hai personaxes que te poden caer ben ou mal, é outro tema, pero teñen como bastantes capas en xeral, o sea, están ben feitos, están ben conseguidos, e as súas tramas se entrelazan ben, teñen xiros de guión interesantes que non necesariamente sempre os esperas, o sea, están ben construídos, realmente moi disfrutable niso, pero sí que o universo que te plantexa é como un de... Hai vilas, cada vila ten un alcalde, logo hai uns... bueno, un alcalde non, un sheriff, logo hai como unha policía federal, entre comillas, que non me lembro como se chama, son os marshals ou algo así, e logo está un estado que tío ves aí como unha cousa da que se fala, pero realmente nunca importa demasiado porque para a trama non se te presenta en ningún momento. Entón, todo iso non ten máis importancia que ser o sistema de búsqueda do xogo. Mentres que aquí, por exemplo, as faccións, aínda que non deixe de ser un xogo totalmente diferente, moito máis lineal e tal, sí que hai como, non sei, xa no primeiro momento notas que hai como conversas sobre as faccións, sobre as súas intencións, entre diferentes personaxes da mesma facción, e ver un pouco a súa opinión de rivais ou de aliados, ou de como se entrelazan esas alianzas, ou, bueno, non sei, pasan cousas un pouco máis interesantes na parte política do xogo. Iso é unha cousa que vexo máis nos xogos de ciencia ficción, bastante máis, que no rollo western, no rollo medieval e tal, e quizáis por iso co tempo me van gustando máis. Pero isto estaba aberto ou... Espera, que me acabo de perder. Como estou? Vale, sí, agora se pode reventar. Explosives are set. Good work, Kamina. Now let the whole station see what happens to traitors who sell out the OPA to the Inyas. A verdade é que estaba pensando, pero en xeral o único xogo no que I'm in. me pareceu un pouco interesante coñecer as faccións do mundo e un pouco como se movía o rollo e tal, así rollo medieval,
O sea, temática medieval, vaya. Diría que foi The Witcher. Si parece que moi político ao principio, quizáis máis o 2 que o 3, porque o 3 se afasta un pouco diso en boa parte do xogo, e máis búsqueda persoal. Pero cho parece ao principio, logo rapidamente entendes que non é tan complicado como parece, porque o contexto non é tan complicado como parece. Tamén pasa bastante en Divinity, o Original Sin 2. Realmente é un pouco parecido a Diablo, estaba pensando, non? A Igrexa da Luz de Diablo é un pouco parecida a facción esta dos tipos religiosos, non me lembro como se chamaban, de Divinity Original Sin 2. Sí que quizáis teñen un pouco máis de tramas, faccións e tal, e logo pois tes a xente os que non sei se eran elfos ou non, eu lles chamaba elfos, non me lembro como se chamaban, os elfos do bosque, que si tiñan como un pouco ese rollo de, bueno, mítica facción centrada na natureza, na adoración e na comunión con ela e tal, pero que si tiñan un resquemor sobre os humanos por como estaban afectando todo e tal, pero ao final non deixa de ser un pouco o de sempre. Non sei, sí que moitas veces sinto que a ciencia ficción niso me parece un pouco máis original, ou un pouco máis, bueno, un pouco máis desenvolta. Ou que polo menos xa de base ten un espazo o sea, logo podes facer cousas ben ou mal, pero ou máis profundas ou menos, pero que de base tes como un lienzo un pouco máis curioso para facer iso, non? Vale, supoño que teria que ir para arriba. Aquí hai algo. Non parece, pero de aquí parece que saiu algo. E non sei se a idea de que saíse algo dunha celda me parece guai ou me teño que preocupar. Isto se vai convertir en Alien? Espero que non. They were heading toward Titania to link up with the Belta sect there. Almost made it. Wouldn't let anyone get their hands on that tech. Good for them. Vale. Parece que haxe nada máis por aquí. Estación de comunicaciones. Looks like the crew tried to record a message. This message is to all Earther and Martian security forces in the area. We have received your warnings and demands, and this will be our only response. The MCRN says we have stolen their property. The UNN says we are traveling illegally in their sector. We recognize neither of your claims over us. This is our belt. Torpedoes, away! Incoming! Stand down now and let us keep our course. We will either join our OPA Baratnas on Titania or sacrifice ourselves to your destruction. There is no other option. Beltalowda! Who here is prepared to die for your belt? Beltalowda! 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 You hear that? Wouldn't surrender the tech and sent their message in the only way the Inners understand. What was the message? That the Inners may control everything, but they can't control the belt. And they'll never control Belters. Brave, Koyos. Ok. Vale, que me deixe por aquí, a ver. Que algo me deixaría, supoño. Esto... ya digo, xa non me lembro. Esto era o rollo que estaba destruído. Aquí...
Que non sei, será na fantasía sinto que se bebe moito de cousas que ademais dende o punto de diversidade cando as cambias iso é un pouco o que me pasa coa serie de o sea, que son exemplos moi chorros, non? Coa serie de Anéis de Poder cando puxeron un hobbit non un elfo que era unha persoa negra a xente xa empezou a rajar diso en plan de buah, política woke, non sei que como por que non pode haber un elfo negro? Que cojones? Non sei. Sí que teño DLC. De feito non sabía que tiño DLC, pero sí, mirei antes e era un DLC. Que o pon como que se xoga despois da historia. Non sei se que pasa despois, se un mini precuela ou que. Pero sí que, non sei, o da fantasía, o sea, fantasía medieval, sinto que moitas veces un pouco iso, non? Quero dicir, ao final de que incluso para cousas que me parecen como que o sé, como oh Dios mío todo woke porque metes persoas de diferentes razas, metes diferentes tipos de corpos, metes diferentes tipos de orientación sexuais e tal, e que incluso en ese punto de vista, dado o rancio moitas veces que o rollo fantasía medieval, me parece máis fácil meterlo en ciencia ficción, porque é como estás mirando cara adiante, non cara atrás, temporalmente. Pero sí que, non sei, xa, quitando que ser, o sea, por unha parte política me dá a sensación de que iso, de que hai como o Señor dos Anéis, un par deles máis e logo é todo feito ao redor diso. E non é que non me guste unha boa dosis de fantasía medieval como todo fillo de veciño, pero moitas veces non me apetece repetir todo o rato mesmo. Non sei que me estou saltando de aquí. Hai algo que non fixe? Ou simplemente non debería de ver nada máis? They were heading toward Titania to link up with the Belta sect there. Almost made it. Esto no se abre. Que non sei que o gran fixe. Control ese bloqueo. Aquí hai algo máis. Ah, vale, habéis desconectaros. Por exemplo, co western, por exemplo, que decía, me pasa bastante o mesmo. E mira que a min o western me encanta non tanto polos temas que trata, senón porque a estética western é unha cousa que me gusta moito. E aparte, quero dicir, é unha estética que trae moito dende que era pequeno, porque a meu pai encantaba moitísimo o western. Pero, bueno, digo, me encantaba como se estivera morto, ainda está vivo, non? Pero xa me entendedes. Entón, sempre teño como certa inclinación cara ao western, pero sí que, por exemplo, nos videoxogos western, e iso, quitando Red Dead, que xa trata un pouco temas así como máis de rollo persoal, política se trata tirando a entre cero e nada, se repite moito o tipo de historias. O sea, realmente son historias de venganza, historias de redención, historias de... non sei, de hai que facer xustiza, de non sei que, o sea, realmente non é tan diferente o tipo de historia de fantasía medieval tipo. Sí, realmente sí. Entón, por iso digo que me gusta máis realmente a estética do western que non as historias que tratas normalmente. Que é iso, como historia persoal de un personaxe da súa viaxe está guai, pero máis alo diso non sinto que me aporte moito. A ver, espera, de onde veño a onde vou? Vámonos estas preguntas. Penso que por aquí. I'll need to make a hole to pass this to the twins. Vale, aquí está o terceiro bote. Conste que ainda non atopei as menciñas. Sinceramente, non sei onde están. Dios, perdón que teño hipo.
This DataCube hacker might be useful. Sure, might let you break into Rayon's Que aparte special quiero, data sí drive. que como un poco particular iso, non? Porque o western sí que é xenuinamente norteamericano. O sea, quero dicir, non é fantasía medieval, ao final, pois pode ser europea, americana, asiática, non sei que. Hai como, bueno, medieval, realmente asiática non, eso xa é un pouco diferente, pero bueno, xa me entendedes, non? Que non é xenuinamente norteamericana, pero western sí, entón sí que se acentúan moito certas cousas, como por exemplo iso o rollo individualista. Joder, porque eu, por exemplo, mira que lembro de xogos de ciencia ficción ou de ficción espacial que poden ser así como máis aparentemente chorras, pero teñen conceptos que digo, joder, é que isto hoxe realmente non se fai moito nos xogos. Estaba pensando, por exemplo, no último Red Faction, que os primeiros non o probei, o sea, os primeiros non xoguei, porque xa son bastante antigos, non? Pero o Red Faction Guerrilla, o penúltimo que saiu, porque o último foi así un pouco estrano, era dun tipo que iba a Marte a traballar e había colonias de xente en Marte, pero en Marte, como non había dereitos laborais, todo Dios estaba terriblemente explotado. Entón empezaba a fundarse a Red Faction e era como esa xente de clase toda traballadora se levantaba en revolución contra unha empresa que os oprimía e basicamente ti te acababas convertindo no líder dunha revolución. E eu penso, digo, cantos xogos realmente hoxe se atreven a tratar así ese tema abertamente? Porque non sinto que moitos. É un chico diferente nese sentido, pero bueno, máis medieval, sen fantasía. É que o Kingdom Come teño problemas co seu director. O sea, ese basicamente é o meu problema con Kingdom Come. Conste que agora ese señor dicían que non estaba no estudio. Leí un pouco ao respecto diso, pero realmente non está no estudio, pero está noutro proxecto ao redor da marca. Entón, pois, por algún motivo, ese señor Found another barrel. que non sei se o ledes habitualmente en redes sociais, o director do primeiro xogo, que o se apellidaba, o sea, se apellidaba Babra, pero non sei se era Dania, Babra, non? Non estou moi seguro. Bueno, tivo unha serie de perlas, unha conferencia de videoxogos en Barcelona, tivera polémicas varias despois, e recurrentemente en Twitter e outras redes sociales vai dicindo que el non quere pasar polas políticas de EO, que todo este o sea, é moi... É o que defendía que non había persoas racializadas en Europa, que por iso non estaban no seu primeiro videoxogo, o sea, no Kingdom Común, vaya, este tipo de cousas. Era un pouco deste pao de señor. Recoñezo que ao final o pensei e dixe que me da, o sea, me quitou un pouco sen querer as ganas de xogar os seus videoxogos. E o segundo que conste que xa non era o director, penso, pero... E mira que é un xogo que estou segurísimo de que o teño, non sei se en Steam ou o deran en Epic ou algún sitio por aí. Sei que en algún sitio o teño, non por comprar eu, senón porque anda por aí en bibliotecas, pero... Mira que recoñezo unha cousa, ese xogo me gustaría máis xogar en terceira persoa. E un pouco o mesmo me pasa con Skyrim. Cando vou por aí tranquilito, explorando e tal, me mola máis xogar en terceira persoa que en primeira. No, it's a broadcast. But they must know we're close. Patch it over. There is no sense in running anymore. You know who I am, and I am looking forward to meeting you. Contact me to discuss the terms of your surrender. Or just sit and wait until we find you. It's only a matter of time. Shit. Cap, you got to get back here. Not without fuel pellets. Stupid drone is stuck. Pero cal é o problema de pasar así? Virgil,
If O I sea, respond, no will they entiendo. be able to trace the signal? No, it will only confirm you are in Este señor no se sabía de pasar por la izquierda. sure of that ¿O? already. Put me through. Captain Zapata, this is Kamina Drummer of the Artemis. I don't want to fight you, but keep sending your crew after me, and I'll be forced to keep killing them. Vale, entiendo que ahora sí tengo que esquivaros. A ver. Por favor, no me mates. Vale, Dios, no, mira. Espero que no me dé. A ver. Esto se está arrimando. Está, tío. Que a cámara non teña colisión con algunhas paredes, recoñezo que me chama un pouco a atención. Veña, corre. Non sei hacia onde, pero ti corre. Vale, a ver. Entendo que pasar agora. You've heard of me? Estou tirando un pouco por inercia, dato. And your bounty. But if I'm speaking to you, what happened to Garrison Cox? He Non sei, attempted eu to sei double que his Fon, por profits. exemplo, probou As a e result, a I am verdade é que now o pasou ben, captain. o xogou. Not surprising. There's no loyalty among Non vou chegar... No! Morri. Joder, teño que repetir todo. A verdade é que... Non sei por que o intentei. Sabía que non me daba tempo, pero... Sabaka. I doubt they will all be so easy to kill. Virgil, if I respond, will they be able to trace the signal? A ver. No, it will only confirm you are in broadcast range. But they seem pretty sure of that Run already. for your life. Put me through. Run for your life. Captain Zapata, Vale, this is check. Kamina Drummer of the Artemis. A ver, hostia, que no me lembraba de ese. Fight you, but keep sending your crew after me, and I'll be forced to keep killing them. Dios, me gustaría que hubiese un botón de subir y baixar, ás veces. O sea, con respecto ao iso de arriba e baixo. You've heard of me? Vale. I've heard of your work and your bounty. But if I'm speaking to you, what happened to Garrison Cox? He attempted to double his profits. As a Pero... result, I am now A captain. ver. Not surprising. There's no loyalty among Vou esperar a que vaya outra vez, porque senón me vai pasar o mesmo. Not that the OPA is any better. You must really enjoy the company of miscreants. Vale, entón, teño que esperar a que veña e a que veña outro tamén, entendo. Vale. Non sei se vexo onde teño que ir. Vale. É que, o sea, a miña pregunta é que pasa se... O sea, non lle podes pasar así pola esquerda e xa está. E pasas de todo. Pero igual aí me acabo de tirar un triple importante, pero... vale, sí que se pode. Que me están disparando, vale, non estou entendendo iso. Mierda. Buah, menos mal que te deixa darlle unha segunda vez, porque senón xa te hubiera fallado dous. A verdade é que bastante xeneroso cos Quick Time Events. Yuri Motek, first gunner. Lucky he missed me. Vale, por onde teño que avanzar? Por aquí. Que non me lembro se veñen por aquí ou non.
Juraría You que can no. always retreat, Toussaint. Protect the rest of your crew. Your reputation is well earned, Captain Drummer. Daniel and Yuri they were two of my best. But their needless deaths do not change. Enough. I've had a very long week in a crash couch because of you. Either fall back or keep sending your men to die. Those are your options. Vale. Dios, ahora mismo a cámara me está troleando un poco. A ver. Please tell me this thing has ammo. I'm on my way. No! Everyone, stay back! What's happening? Why are the pirates pulling away? There are always more options, Captain. I'll have the coordinates, even if I have to comb through rubble to find them. Goodbye. You're bluffing. Hello? Toussaint! Come on. Gotta be some ammo left. PDC delivery. Sabaka! Are you crazy? You could get killed. So could you. Now step back and let me do my job. I don't know what the fuck you two are doing, but I'm approaching your location on control thrusters for whenever we shut off. Glad you're back at your post. Pero caleo plan, porque me está pareciendo como que algo vais a ir estrepitosamente We mal only ahora get mismo. one shot before they know our position. There! Aquí tenemos una torreta portátil. A ver. Claro, pero otro. ¡Mierda! ¿Qué ha salido? Antes rete, vale. E se falla si isto perdes ou realmente pasa outra cousa sen máis? Me estás dicindo que con esa torreta automática lles fodimos a nave. Eso pinta mal, Eso pinta moi mal. Bueno, mellor do esperado. Con! Now! Are they shooting? Are we locked? Con! O que eu dicía aquí iba a haber chisme, evidentemente. We're out of range now. Whatever the fuck you did, it worked. Well, I believe celebrations are in order.
Agora, conste que non atopamos as menciñas. Non sei se cambia algo do que pasa ou non por non facelo. Pero bueno, non sei, realmente fun vendo máis ou menos todo o que se me puña a vista, pero non as atopei, non sei onde estaba. Coordinates are set for the MK core. Time to see what all the fucking fuss is about. With the fuel you found, we should have no problem getting there and back to Ganymede at least. And how is the new prosthetic? It'll do. Get some rest, Captain. No telling what we'll find at those coordinates. Non sei que pensaría ter un brazo robótico. Porque, por un lado, o penso e digo, pues, que duro, ¿no? Que se te estropee algo e teñas que ir a, non sei, ao ferraseiro a que te arranxen e non sei que tal, pero por outro lado vamos ao médico. Así que, quero decir, a ver, sí que é certo que nos rexeneramos un pouco, pero... I've never had anything resembling a civil conversation with Khan before, but I've also never had a cigar to ply her with. Hey, Khan. Resting. Go away. I found this cigar on the Urshanabi. Thought you might want it. But I could always give it to the twins. Don't you dare give it to those two morons. They'd use it as a butt plug or something. Shit. First taste? You earned it. Non sei. En pos da amizades diré que sí, pero nada a favor. ¿Qué cojones? Non me esperaba que se escase un mechero da peineta. Oh, Pashang. It tastes like burnt kibble. That's your unrefined palate. You need to smoke more to burn away all the taste buds. My husband, Bao, used to hate when I smoked. Said it was 40 minutes of pleasure for 3 hours of cleaning out the air vents. He wasn't wrong. What happened to him? The Pinafore, a small transport skiff owned by Trackman. I was pilot, Bao was chief mechanic. Boring work. Little outside contact. Exactly what we wanted. There'd been reports of pirates along our heading. The usual shit. We weren't worried because what's the point? And besides, we had our protocol. Protocol? A maneuver we practiced. Case of hostile boarding, I'd feign submission, hands behind my head. And when Bao thought the moment was just right, he'd say the code word and hit the deck, and then... Modified SMG with heat targeting rounds. I could draw and fire the clip in 5 seconds, easily take out an entire raiding party. I don't know. Even with the surprise element, you're risking everything on one move. When it comes to pirates, one good move is all you get.
if you're lucky. So what happened? The pirates came for us like we feared. They boarded the Pinafore. I drew them in, got them occupied, and at the right moment... Acabo de acordar do meme das maniobras de Mass Effect. And I froze. I'd never fired live rounds in battle before, and I suddenly doubted myself. What if the clip was jammed? Would it even fire? Maybe these pirates weren't so bad. It was just a moment. But it was enough time for an antsy pirate fuck to grab me and shoot my bow. I'm so sorry, Khan. It sounds like you two really cared about each other. That's the thing. We did. It's so easy to stop caring out here. Don't you want to know the code word? Artemis. I'd never heard of her. It was Bao who read all the Greek bullshit. Apparently, she and I shared a few things in common. No pensó que este personaje se muy bien a ritmo. No sé por qué asociarías Artemisa a Ira. Cojones. Your ungodly beauty? Fuck you. Mostly, he said it was because I never missed my shot. Tell you what, if I ever get the chance, you bet your ass I won't flinch again. Can you believe how vicious these pirates are? Yes? I mean, how they were willing to blow us up just to prove a point. Yes. So you don't think there's anything special about No tengo ni idea. Yes, I do. Si estuviera Resol, yo preguntaría, pero no. Any guesses on our destination? Nada. All I know is that it's far the fuck out there. So whoever hid that treasure wanted it far the fuck away. It's good talking with you, Khan. Yeah. Perdón. Que aparte, no sé, eu moitas veces rollos como mitoloxía grega e demais as teño un pouco trastocadas por veras utilizadas en obras de ficción que moitas veces non sei se realmente a asociación que eu lles fago é como era originalmente ou non. Que pasa aquí? Vale, non sei, agora supoño que nos deixará ir falando coa tripulación que xa por aí. Si, non. E non sei se vai acabar o capítulo aquí, non o teño moi claro. O de onte durou máis ou menos isto. It's been a rough week. I should check in with the crew and see how everyone's doing. Porque aquí quen estaba? Ah, esto era do capitán, pero claro, agora o capitán non está. Está no calabozo, que non sei onde está o calabozo dato. Cox won't be coming out of his cell for a long time. Might as well give him some company. ¿Por qué te beberías un whisky con alguén que... Volota. Cox was even more unhinged than I imagined.
Esto es tremendo y temible. Eres un mediador de la justicia. ¿Qué cojones? No, sí, un poquito perturbado sí que estaba. O sea, igual estaba un poco maníaco. What are these? Decryption keys? Pashingwala! I knew Cox was paranoid, but spying on his crew? Vale, tengo algo más por aquí. Porque estado capitán, enfermería, pensó que también estaba abaixo. A ver, tal. Odo médico, calera. Este no. Vale, aquí. Odo médico era este. Que no está aquí. Ok. Ah, bueno, igual está aquí, no sé. Cox said Virgil was hiding something. Let's find out. For an inner, he does make an excellent red kibble. Looks like Virgil has some anxiety from his past. Glad to see he is managing it. Respiratorio, meditación, tal, frecuencia cardíaca, no sé qué. Virgil grew up on Luna, but he's not like some Inners. He actually thinks of Belters as people. Que no sé, pasa por la cabeza que puede entrar en cualquier momento. But I picked up a data cube hacker in that ship graveyard. Should tell me what Virgil is hiding. Hopefully this data hacker I found Non still diría que works. este é o xeito de gañarse a confianza da túa tripulación, Dato, pero why not? Bingo. Apparently there's a lot Virgil hasn't shared about his past. Like his Unha nova identidade, se xunta un documento de identidade, o pasaporte, a partida de nacemento e a tarxeta de identificación da UN. Debería pasar por todas as inspeccións de embarque e aduanas, intentando non someterte a un minucioso escrutinio e todo irá ben. Se queres cambiarte a cara, conozco un ciruxano, pero de que se oculta este tipo? So Virgil's not even Virgil. Whatever he's hiding, it was enough to make him change his entire identity. De orden por la presente se ordena el arresto de Thorson Mayer. Deserción de las Fuerzas Armadas. O sea, desertor. Bueno, tampoco es tan... Como non respondiches os meus 3 últimos intentos de mensaxe, supongo que xa non estás interesado en contratar os meus servicios. Atéñome ao que dixen antes. Estaba sometido a moita tensión, algo que o tribunal probablemente tería tido en conta, pero non podo defenderte da acusación de deserción se sigues fuxindo. Só podo aconsellarte de novo que volvas á lúa. O sea, pero non entendo exactamente por que desertou. Not only did Virgil hide his UNN service and his real name, he's also wanted by his own government for desertion. I should try to get more information from him.
No sé, me encanta que acabamos de entrar aquí como Peter por a casa. Y acabamos de hackear el ordenador y nos piramos como si no pasase nada. Vale, aquí que había. Sí que había como una especie de taller, que no sé si era esto. Pero eu quería falar primeiro con outra señora que non sei onde está. Estará aquí. Vale, estos son os camarotes. Que este non é o noso é este. Taking Cox's gun from him was as close to a captaincy ceremony as I'm likely to get. Pois non sei onde está a outra señora. Porque estará na bodega. Vale, si está aquí. Aquí non baixara, penso. Ou igual sí, non, xuraría que aquí non baixara. What are you listening to? It's Martian music. You wouldn't like it. I'll decide what I like and don't like. I'll be with you in the starlight, my dear love. I miss you more than these words could ever say. No sé decir que é máis romántico ou melancólico, pero sei que aquí me vou comer un aviso de copyright. Eso sí que o sei. Eran así os nosos reproductores de música do futuro. Un holograma con musiquilla. Well? It's a beautiful song. My mom used to play it for us on the guitar. Half the time she'd break down crying and not even finish it. It reminded her of my dad. It's funny.
I hate my dad. I hate the army he died for. And I hate Mars. But I still miss it. What you did in the debris field was incredibly reckless. You disobeyed my order, and you put the whole— Oh my god. You're fucking welcome. I was getting to that. Thank you. Anytime. Khan seemed pleased with her prosthetic. Particularly the extra feature you included. That's good. Although you realize we just took the most unhinged person on the ship and gave her a bionic skull crusher for an arm. I think if Khan wanted to kill someone, she could do it without arms or legs. I'll leave you to it then. Wait. About that moment in the airlock. Yes? Are you feeling any better? I know you were pretty scared given how tightly you were holding my hand. I'm pretty sure you grabbed my hand in there. Oh, sure, we can go with that if you want. Supongo que me van a censurar por escena de sexo directo. The only thing we need to talk about is your delusional fantasizing about me. I get it. It must be hard for the boss Meng to express her feelings. Especially to the hot Martian engineer who can totally kick your ass. Not according to that scoreboard. My point is, there's nothing to be embarrassed about. Even if you did clink helmets with me. Clink helmets? What is that supposed to mean? I think you know exactly what it means. Helmet clinker. ¿Y por qué o pon como interrogante a segunda? No sé si estoy entendiendo qué va a pasar si todo. Typical dumb Martian. You try to kiss a woman, but forget to take your helmet off first. If I did try to kiss you, there'd be no fucking confusion about it. You know, we could stand here talking about hands and helmets all night. Or we could go back to my room and... Amiga, das moitos rodeos. Por Dios. settle it. Ao grano. Jesús. By settle it, are you talking about sex? Only one way to find out. Wow. Salsa barbacoa, qué cojones. So this is where that missing barbecue sauce went. A mí no me acostumbro a utilizar salsa barbacoa no sexo, ¿no? Pero, yo qué sé, siempre hay una primera vez para todo. Pantalla. Honestly, ¿Qué I'm glad cojones? Maya finally got one. This was starting to get sad. Vale, pero ahora se piró, hay un camarote, tengo que ir. Me he tenido que ir de aquí, es que no sé dónde se fue, ¿verdad? Que ahora mesmo non sei se debería de primeiro ao camarote ou a falar con toda a tripulación que andaba aquí. Que non sei que significa mesh hall. E agora vamos falar con estes. True belters Quedou take frito. water, air, and sleep wherever they can find them.
say anything else about these two, but they are true belters. Hostia, o chat de Google traduce automáticamente, o sea, o chat directo traduce automáticamente o que decides que está en inglés algunas cousas. Porque agora claro, entendo que puxeches mes igual a comedor, vale, agora entendo. Pero me acabo de poñer comedor igual a comedor. Que este señor, no sé si nos va a contar en algún momento quién es, supongo que sí, pero... What's on your mind, Captain? I found some mushroom powder for you to cook with. Bursting with umami. Bueno, pero no uses todo, joder, que eso tenemos un... Mima. Exceptional. Thank you, Captain. Una pregunta, vos xogachedes a The Wolf Among Us? Que outros xogos de Telltale, este que era como de... Non sei se baseado nun cómico ou non, non o teño claro. Pero é deste que son como os personaxes son de lenda, tipo o detective Home Lobo, do Conde da Peruciña, ou está, pues, non sei, a Bela Durmiente por aí, hai como unha serie de personaxes e todos viven nun barrio de Nova York que hai como unha especie de, non sei se era dun asesinato ou algo así, e ti tiñas que descubrir que onda con todo iso. Era en plan así un pouco rollo detectivesco. Porque vais a ir a segunda parte, non sei cando, que anunciara o ano pasado. A verdade é que tiña ganas de xogalo, a mí o primeiro gustou moito. De feito, diría que despois de The Walking Dead foi o xogo de Telltale que máis me gustou. You served in the UNN. As a medic, yes. It was the only way I could afford medical school on Luna. Why did you desert? Because I was finding it harder and harder to live with myself. Being stationed in the belt, I was surrounded by people in desperate need of my help. But because of the badge on my chest and the gun on my back, I was their enemy. One day, it became too much to bear. Did you do something? No, I never hurt anyone. I never raised my gun, not once. But what I saw taught me that there were two sides, and I was on the wrong one. I'm sorry, Captain. I hope that my actions on this ship can offer some amends for my past. Why should I trust you? Because I sacrificed everything I have to get away from my past and start a new life here in the belt. I understand. But if there's anything else I need to know, I expect you to tell me. Of course. Thank you. Get some rest, Virgil. Captain, is my UNN past going to be a problem for us? You were stationed in the belt. That means you were occupying my home. I know. Claro, pero quiero decir, llegados a este punto, ¿qué más da? The way I see it, you're wanted by the UNN for desertion. I'm wanted for fighting them. Sounds like we're both on the same side. Thank you, Captain. Quero dicir que, non sei, tampouco vexo moito motivo para non fiarme del. Se o único que fixo foi desertar a un bando
Que ni siquiera nos caía, ¿ven? Bueno, ahí no había nada, pienso. Oh, sí. Aquí había algo. Esto era para subir. Esto era para salir afuera, nada. Vale, entonces ahora para aquí, peso. Y a señora esta, ¿cómo se llama? Es que a verdade polos nomes aínda non ubico os personaxes. If I sleep with Maya, the entire crew will know about it. Nothing stays secret on a ship like this. Is one night worth all the drama? Evidentemente, sí. Quero dicir... É que non entendo moi ben a premisa diso. Lle dá medo que toda a tripulación se entere e o xaleo que vai provocar. Que xaleo, nin que hostes. Quero dicir, se non lles gusta que se jodan. Primeiro, a capitana son eu. Segundo, que se metan na súa puta vida persoal. Pero bueno. Non sei, non me parece unha decisión, o sea, unha decisión, perdón, tan complicada. Fucking finally. When Cox sat us down in the mess hall, I thought you were dead. And today in the airlock, I thought we were dead. I know. I'm just saying, you're not allowed to die on me, Kamina Drummer. Because I'm not losing the one person in the belt I give a shit about. E xa está, esta era toda a escena. Pois non pensei que iba a pasar algo máis. Non sei, me esperaba unha escena tipo final de Mass Effect ou algo así. What the hell? Que porque... Captain, you're gonna want to see this. Hostia, verdade, non foi un calabozo. É que non tiña moi claro onde estaba o calabozo, verdade. No record of any settlements? So what the fuck is that? Ah, vale. É que a verdade, o almacén asumín fortísimamente que non había nada máis. E, bueno, pues acabamos o capítulo 2, máis ou menos a tempo. Así que vexo que cada directo me vai dar máis ou menos pois para iso, para un capítulo. E podemos omitir os créditos e ver que escolleu cada quen. Este é o cristal que te pedía no capítulo 1. Dijo ahora que no tenía claro si confiar en Virgil. Esto no llegaría a decir esto, ¿verdad? Lo que pasa es que como estaba falando mientras estaba xogando se me foi a olla, pero non quería decir eso. Tenemos yo toda la historia de la operación de K. El puro. Medicación de Arlen. Setas de Virgil. Y que a ver, Virgil me lembro como se chama porque se parece ao de Devil May Cry. O sea, o nome. Que saibades que ademais a multitarefa dende o punto de vista da psicología afecta a atención. Así que non é tan boa como se nos fai creer. Pero bueno, isto é un tema para outro día de xente que sabe máis que a mí. Escoito a música.
A ver, sinceramente, eu persoalmente, sendo este personaxe, teria ido a visitar ao ex-capitán. Non, porque realmente me dá bastante por saco. Pero aquí evidentemente que non escollería pasar a noite con esta señora. Quero dicir, é que xa non me parece un rollo de que sexas dun xeito ou non escollendo esta decisión, senón de que o contexto que che plantexa non me parece como para dubidar, e non ser que sexas a persoa máis puritana do mundo, porque non escollerías ir con esta señora. Quero dicir que é o peor que pode pasar por ir con ela. Non sei, me parece un pouco que plantexen como unha decisión de A ou B tan drástica, me parece un pouco raro. If you are receiving this message, it means you've found us at last. You've come, and with you comes... Bueno, aquí seguimos o menú, que senón isto vai avanzando. Así que, bueno, eso sí, vou pechar o directo porque senón me vai a meter outra vez o puto copyright do menú da musiquilla, que xa despois supoño que me vai dar aviso outra vez e vou na ter que quitar. Así que seixo con miniatura de fondo, sen musiquiña. Pero sí, efectivamente, estamos agora no episodio 3 e aí se pode ver que está o DLC. Non o teño, xa hai aí, pero non o teño. Ok, bueno, pois entón nada, non o teño. Pero iso que non sei, o próximo día máis, en principio, penso que vai ser mañá. Mañá supoño que estarei. Teño que refacer un pouco a miniatura tamén, xa estou. Pero como xa fomos facendo capturas mentre xogo, porque isto é unha imaxe do preskit, non me convencía moito, pero logo xa cambiarei un pouco. Pero vamos, que iso que non sei, non me parece unha decisión da que dubidar moito en xeral. Pois te vas con ela, pasas a noite e xa está, non lle vexo tanto drama. Pero iso, nada, en principio mañá estarei outra vez ás 10. Pois faremos como hoxe outro capítulo, supoño dende as 10 ata o que nos leve, supoño que sobre as 12. Entendo que os capítulos son máis ou menos diso, sobre as 2 horas. E nada, pois imos vendo un pouco. Quedan 3 capítulos, entón isto me vai dar para venres, luns e martes. Bueno, pois teño a fin de semana para pensar que faremos a semana que ven cando acabe isto. Porque, non sei, tiña varias ideas relativamente curtas en mente. Outro día, pois, preguntei, en plan, que queríades ver a continuación, porque outra das ideas que tiña era este xogo, que vos podo ensinar agora que rematei relativamente pronto. Non sei, este me sirve, por exemplo. Dame un segundo que lo capturo. Que coño está pasando? Dame un segundo, por exemplo. Joder. Dame un segundo, anda. Espera. O dito, outra cousa que non sei se veremos próximamente. O sea, non sei se xogarei a continuación disto ou que imos facer, pero vos lo poño aquí mentres vou contestar unha cousa, que o seguinte xogo chama Vanishers. Non sei o que vos parece. I vowed to protect the living from the dead, help those who didn't find peace in the afterlife. This is my oath. That's the path you taught me, my love. We're banishers. But when we came to this cursed place, everything changed. I lost you, killed by this dreadful nightmare. This can't be happening. You trained me for this, to rid the world of ghosts and spectres.
won't accept that I can't. There must be a way to bring you back. We are talking about killing people for our own ends, Red. Not saving lives. Not following your Banisher oath. Life to the living. Death to the dead. Murder. Plain and simple. But to be back in your arms. El xogo, así grosso modo, é un pouco isto. É como, ti ao principio empezas sendo unha muller que entendo que en algún momento morre e pasas a ser o tipo. De vez en cando, non sei se mañesa esa muller, o sea, non sei en que momento iso pasa, pero se dá a entender que a muller morre en algún momento e a partir de aí xogablemente é como parte do outro, é como un espírito que axuda, non sei se xogas con ela ou non. E o xogo é un pouco entre combate, investigación, falar con xente. Non sei, como aventurilla non pareceu que estivera mal. Eu probei un chisquiño e ao comezo estaba curioso, pero non sei que tal estará. Sei que o teño por aí porque isto fora dun Humble Choice tamén, non sei que o teño por aí. Era unha das miñas ideas así próximas de a ver que fago. Pero bueno, isto é, o sea, porque ten que tamén xogo curtiño e tal. E por iso estaba pensando en se xogar este ou de Expanse. Bueno, despertou Libra tamén. Pero iso, non sei, xa iremos vendo un pouco. E pouco máis, tamén vin que estos días había como tropecentas conferencias e cousas varias. Xa vos digo que non, nin de coña. O sea, igual o luns facemos un recopilatorio, non sei, xa veremos un mate de ganas. Igual collo aí, non sei, 10 ou 15 trailers que me parecerán interesantes de cousas de todo o fin de semana, porque hoxe non sei que hai, hoxe sei que era unha cousa, non sei se é interesante ou non. Mañá é o Summer Game Fest, o sábado hai tropecentas mil cousas, e ao final de todo hai o Future Game Show. E o domingo é o de Xbox, o de PC Gamer e non sei que máis. E logo Nintendo dixo que este mes iba a facer outro directo, e non sei, así como unha serie deles que van a ir ocupando o mes. Pero, sinceramente, o de castear eventos, se os casteo en diferido ou tal, un día así que me pillo pola mañá e pues queredes ver, guai, pero se non fago algún recopilatorio como de quen comentas novas e xa está. Porque aparte, non sei, a mí dende que hai tantos eventos teño a sensación de que hai como moitos pequenos eventos que son recopilatorios de trailers con un mínimo de presentación que, ademais de que algúns se solapan contido, o sea, algúns ensinan trailers que xa os biches no outro lado, o cal me parece horrible se os vas a ver todos, porque ao final estás vendo contido repetido. E que por outro lado, non sei, moitos son só trailers, non necesariamente gameplay, e hai veces que de vez en cando mola intercalar un pouco e ver, vale, de que vai este xogo realmente, porque non sempre co trailer queda especialmente claro, aínda que debería, pero é outro tema. E aparte que, joder, por exemplo, os sábados son moitísimos, quero dicir, non sei, eu lembro fai un par de anos, o último que intentáramos, me tirei Adrián e máis eu, e a ver, ao final fixemos boa parte, pero, joder, estar aquí os sábados, por exemplo, eran estar case 4 horas ou unha cousa así, 5, era unha burrada de tempo. Ao final, por moito que te interesaba, acababas co cerebro frito, sinceramente. Entón, pois, non sei, non penso que este ano vai a repetir. O sea, xa vos digo que se vexo cousas interesantes, pois igual o luns ou o mércores, cando me cadre, vou facendo un recopilatorio así de cousas que me interesaron, que me pareceron chulas, e as vemos aquí, pero vamos, xa está. Así que nada, en principio, mañá vamos a continuar de Expanse, o capítulo 3, a ver se o rematamos. E non sei, supoño que o martes ou así o remataremos. Así que nada, pois iso. Falamos. Grazas por pasarvos, como sempre, e vémonos mañá, ás 10. Teca.